ciudadanos hoy es un día importantísimo. Estamos súper felices después de 2 años y medio de lucha continuada y de no hacernos en absoluto caso, con lo cual lo que está sucediendo en este momento aquí tenía que haber sucedido hace 2 años y medio, pero siempre es importante que las cosas se hagan y lo importante es este instante. Estamos súper felices. Bueno, yo pienso que esto es un momento histórico que debe de demostrar que la lucha en contra de las injusticias se debe de mantener el tiempo que se necesita para conseguir vencer, y gracias a toda la gente que nos ha apoyado. Moi bons días. O que estamos a facer hoxe aquí é, dende o Goberno Municipal, é oporse frontalmente a unha actuación que pretendía levar a Xunta de Galicia xustamente en este espacio de Lecer. Iban a construir unha fosa, un tanque de tormentas, a cal nos opomos. Nos opuxemos no seu momento cando éramos oposición e nos opomos hoxe que somos goberno. Eu como alcalde dígolle aos veciños e dígolle á cidadanía que non vamos a permitir a ubicación deste tanque de tormentas en este espacio xustamente que queremos que sexa un espacio de lecer e un espacio de uso e disfrute para toda a veciñanza. Polo tanto, a primeira actuación que estamos levando a cabo é restituir a seguridade dos viandantes e levar a cabo unha limpieza e hixiene da zona para que quede isto adecentado. Dende logo, iso é o que vamos a facer. Vamos a facer un espacio de ocio. Non queremos un tanque de tormentas. O tanque de tormentas era un problema en Gondomar. Estamos aquí para intentar solucionalo, para intentar solucionar un problema de salubridade pública. Non é de recibo que no centro da vila de Gondomar haxa unha escombreira, este chea de silvas, parece unha zona abandonada, e os veciños e veciñas de Gondomar merecían unha actuación urxente e necesaria neste asunto. Ben, o Goberno Municipal, cumprindo a súa promesa, está actuando para solucionar cando menos o problema das ratas, o problema dos malos cheiros, os problemas dunha vexetación de silvas que está absolutamente fora de lugar. Esperemos que a Xunta tome nota deste asunto e solucione dunha vez por todas este problema. Nos cumplimos o noso. Hola, buenos días. Soy Iria Lamas, concejala del Ayuntamiento de Gondomar de Infraestructuras y Servicios Básicos. Como podéis ver, se está haciendo una actuación en lo que era denominado el tanque de tormentas. Era una demanda de todos los ciudadanos porque no estábamos de acuerdo con la gestión de este servicio. Y esta es una demanda tanto de programa como de ellos mismos y como no tenemos que llevarlo a cabo, y esto es el resultado, actuación de la brigada en la limpieza, desbroce y acondicionamiento del mismo. Pois eu non quero, a mí non me gustan as palabras grandilocuentes de días históricos e eso, porque son máis prácticos. Entonces considero que hoxe un día no que o novo goberno dalle cumprimento a unha promesa e, sobre todo, unha reivindicación dos veciños. Eu creo que o mérito desto teñeno a veciñanza que no seu día se opuxo e nós simplemente estamos, digo, dándolle cumprimento a ese mandato popular, que é o que toca facer a este goberno. E incluso estamos facendo unha aplicación do sentido común que é tamén moi importante. Bo día. Bueno, hoxe iniciamos o aterramento do tanque de tormentas, unha reivindicación veciñal dende fai moito tempo. Para a nosa banda, agradecer aos veciños e veciñas que has loitado moito por que isto voltaro na medida posible a normalidade despois da desfeita que houve aquí. Bueno, simplemente iso, agradecer a toda a xente que se implicou con este tema. Hola.